Habilitada, lese perfectamente, é a tumba da familia de Juana de Vera. Aquí está ela mesma e tamén, fixadevos que di, Juana María de la Vega y Martínez, viuda del general Francisco Espoz y Mina, cuyo corazón se halla aquí. Esto sí que é romanticismo. Xa naquela casa que vos dixen de Juana de Vega na Rúa Real, pediu permiso e concedéronllo para, bueno, pedía que lle deixaran expoñer, conservar o corpo do seu home. O máximo que lle chegaron a conceder foi: podes gardar o corazón, máis non che concedemos. Entón ali tiñan lugar aquelas reunións que vos dixen de conspiracións, e hai descripcións desas conspiracións do ambiente, e chegou ata co corazón, deixou a súa vontade que o metesen aí na súa tumba. Aquí un pouco máis adiante é moi bonito, tiveron que ver os emigrantes neso, está a tumba de Chané, do músico Castro Chané, o músico de Corros Enríquez, o músico de Unha noite na Eira do Trigo, Cantiga, a melodía... Non, dunha noite na Eira do Trigo, non. Bueno, hai... Dos teus ollos... Os teus ollos... Bueno, ten ali a placa, creo que ten que ver cun núcleo da emigración. Vámoslo ver. E teño un pouco máis difícil, porque está en pedra, en cantería, está por aquí tamén cerca a tumba de Álvaro Cebreiro. Álvaro Cebreiro, que non o podemos esquecer, figura asinando o manifesto máis alá con Manuel Antonio. Álvaro Cebreiro estaba vinculado coas Irmandades e é deses humoristas gráficos que non podemos esquecer, xa non Castelao, sino tamén, ¿no?, Cebreiro, e que padeceu pois unha especie de exilio interior tamén aquí na Coruña. Vamos diante da tumba de Chané. Moi interesante, incluso desde un punto de vista iconográfico, como está retratado Chané. Segue a mesma estética de Curros. O sea, que igual que aquí había unha cova céltica ao redor de Murguía, tamén se pode decir que na Habana había outra cova céltica en perfecta coordinación con a figura máis carismática, Curros. Pero ali chegaron a estar Manuel Ugrís Freire, todo un círculo que en perfecta coordinación axuda a entender por que todas estas ideas triunfaron. Eles foron os que propuxeron a Academia, eles foron os que mandaron os fondos, e eles foron os que decidiron que tiña que ser na Coruña. Eran incontestables os emigrantes da Habana. Entón, tampouco está mal que a propia Academia Galega, según entras no Salón de Actos, tes ali os retratos, por exemplo, para empezar, de Xosé Fontenla Leal, que mandou cartiños, mandou a súa biblioteca, promoveu o himno e moitas cousas máis. E é moi interesante ver como traen a Curros cando morre, delegado do Centro Galego da Habana, traendo os restos, ben Chané. E cando morre Chané, delegado do Centro Galego, traendo os restos de Chané, ben Xosé Fontenla Leal. Cando ven Xosé Fontenla Leal, que debeu de ser o único día que volveu a súa Galicia, porque este foi un emigrante ferrolán que botou toda a súa vida alá, ese día os mociños das Irmandades da Fala estaban toliños, botaron todo o día toliños á sombra
de José Fontella Leal. Entre eles, Ángel Casal, que imos ver a súa tumba, se non vos parece mal.